Opa, xentiña da boa! Aquí andamos no forno, raro, Limpar ahora, non, si xa te limpei, este é o horno máis limpo que hai, creo que en toda Galicia. Mi madriña. A veces entre Santi e máis eu. Limpei o forno, pero si xa limpei polo mañá. Bueno, dinlle unha pasada. Andamos así. Quieto, 155 non, metémoslle 190 graus. Aí, porque isto xa veredes, é pasta filo, se vamos a tomar. Sabedes cal era? Pois dicíame agora unha compañeira de aquí. Aquí somos moi compañeros, a mí me gusta moito mencionaros a todos, porque sempre o dixen. O equipo é o equipo, que é como se traballa. Dicíame, é que é a pasta filo. E dice, o dos rollitos de primavera. E dice, vale. Entón, iso, podémoslo fritir ou podemos posar no forno. Nosotros que coidamos a línea, imos facelo ao forno. Ora, se esta receita queredes fritila, vale igualmente. Estou mirando aquí porque teño auga a ferver, que xa está a piques de ferver, e baixo o 4. Mirade, temos redondo de terneira, que teño aí un pouquiño xa picado, outra carne, perfecto, tedes coello sen oso, calquera carne, vai ir estupendamente. Si podemos substituir carne por pescado nesta receita mellor non, imos a traballar con carne. Por lo tanto, eu escollín o redondo de terneira, salsa de soia, un pouco de semente de sésamo torrada, un pouco de xenxibre, uns allos tenros, unha cebola, un anaco de queixo de ovella, que temos en Galicia o queixo de ovella. Isto que teño aquí é, en vez de pintar cunha xema de ovo, imos a pintar con un pouquiño de cúrcuma e vinagre, os saquiños, eses saquiños do final. E isto de aquí é o arroz, un pemento asado e máis uns allos asados. Entón, imos a misturar, unha vez que teñamos cocido o pemento con un pouquiño de sal, imos a picar iso e imos a mesturalo. Vai cambiar de cor o arroz e vai a dar dun arroz branco, sinxelo, con esas dous quesoñas que temos asadas, vai quedar brutal, espectacular. Con eso nada máis vai cambiar totalmente o sabor. E aquí que me quedan, que teño aquí uns cogombros que vai a ir para dentro. Eso con un par deles, con 3 ou 4 cogombros mesturados con todos estes ingredientes, nos van a quedar uns saquiños perfectos. E cal é a novedade desta receita? Bueno, pois a novedade é traballar con un doce de tomate. E non hai cousa máis rica cunha boa marmelada de tomate para acompañar estes saquiños, non? Vai nos dar ese toque doce, a ver se me explico. Por unha parte, falamos deses rolliños, non, de primavera, e identificamos ese sabor con un agredoce. Pois por aquí ven o xeito máis ou menos, porque sí que voulle botar un pouquiño tamén de vinagre cando mesturemos os allos co pemento co arroz, e vai a quedar moi gracioso, moi simpático no paladar. Bueno, e para conseguir a mellor marmelada que hai en Galiza de tomate, para iso temos o mellor reporteiro recadeiro que hai no mundo enteiro, que é o gran Rafa Durán. Cada día o quero máis, de verdad, porque sácame sorrisos todos os días. É un craco, tío. Así que imos chamar por él. Rafa, amigo, solucionanos o día. Oído no Obradoiro, chef. Bueno, no coche do Obradoiro, porque se o chef quere a mellor marmelada de Galicia, eu levolle a mellor marmelada do mundo. Crees que exaxero? Para nada. Ven comigo, saberás. E non exaxero se digo que aquí, na Mariquita de Azúcar, en Barro, tedes a mellor ou unha das mellores marmeladas do mundo. Eu non é. É verdad. Yolanda. É verdad. A mermelada é de chocolate blanco, melocotón, chocolate blanco e armañac. Quedou finalista no Campeonato do Mundo de Mermeladas en Francia. Cando? O ano 2019? O ano pasado, 2019. Repíteme iso, chocolate? Chocolate, bueno, é melocotón, chocolate blanco e armañac. Vos mercades a froita dunha forma natural, non é froita de cámara, é froita de temporada? Sí, vamos a ver. Nos, por exemplo, a de piña, mango e ron, o que facemos... Piña, mango e ron? Sí, esa aí. Nos o que facemos é a esa mermelada ao almacén de fruta mayorista, chamámosle e decimos que queremos tantos kilos de piña e tantos kilos de mango. Eles pídeno
directamente alá, e ven en avión, en 24 horas está no almacén de fruta, esta fruta ven madurada do árbol ou da mata, directamente, é dicir, non ven en contenedor verde, vai a cámara, se utilizan gas, non. Claro, non hai un proceso de cámara, claro. Esta ven madurada, concretamente a piña mata ou o mango no árbol, non? Entonces, en 24 horas, telo aquí. Entón, dende que chega a froita, cal é o proceso para chegar a esta maravilla? Bueno, pois o proceso é, collemos a fruta, escollémola, lavámola, pelámola, si, todo aquí, pelámola e empezamos a elaborala nestas olas. Envasamos nos tarros e despois de envasar, pasteurizamos na pasteurizadora. E de aí o resultado este que é esta maravilla. O resultado é este. E nós o que precisamos, ainda que tes moitas variedades, é a de tomate. A de tomate, téndela aquí, e aquí. Pois eu penso que lle vai valer. Xoanqui, váleche? Vallao, perfecta. Perfecto. Pois, Yolanda, moitísimas grazas a vos por atendernos e todo o que queira facerse con esta maravilla, pode achegarse por aquí a compralo ou como é? Por suposto, temos unha página web, www.lamariquitadeazúcar.com, e se no, pues en las tiendas gourmet en las que vendemos. Pois, Xoanqui, amigos na casa, xa sabedes, eu, de momento, mandoche esta e dabo a conta del, vale? Hasta logo. Graciña, Yolanda. Nada, a ti. Recibida. Xa probei. Xa non aguantei máis, collí unha culleriña e xa tuve que probar, está espectacular. Desde logo, para cociñar, hoxe vamos a... que isto non precisa máis que unha torrada, eh? De verdade que vos lo digo. Bueno, comezamos. Comezamos cocendo, imos a cocer o arroz. Temos aquí auga que está xa case fervendo. Eu non sei, noutros programas xa o enseñei, o que pasa é que sí que fai tempo que non saco a miña bola. A miña bola preferida. Xa fai tempo que a tiña aí abandonada no caixón. E aquí, eu non sei, a saco porque son destes cousas de cociña que mercas unha vez e que desde logo, si rompe, volvo a mercala. Pásame como nos coches. Os coches... igual, antes se decía, para que queres o dirección asistida, un follo, non sei. Ahora como merques un coche marcha atrás que pite, pipi, o siguiente xa ten que pitar, pois senón xa andas perdido. Con isto igual. Isto nada, cocemos aquí. Isto é moi práctico, valen tamén para os garabantos do cocido, cando facemos o cocido. Teño xa sal na auga. Entón, queda todo o arroz recollido, como o que sí que non podemos enchelo é máis da metade, porque sabemos que duplica o tamaño, por lo tanto, temos que deixar espacio para que duplique o tamaño. Pero queda moi ben, queda perfecto, queda mallado, o arroz non se desfai nada, absolutamente nada. Pero, bueno, gran invento, por que non o vou usar se o teño por aí? Non credes? Sumerximos aí en auga, e ala, a cocer, despois baixamos, en 18 minutos temos un arroz aquí de primeira. Moi ben, seguimos co wok, que vexo que ten aí un par de pinguiñas. Danger porque no momento que metamos aí o aceite, cuidado, velo a baixelas, non sabedes, todo directamente, aquí tamén ten un par, eso é, aceite de oliva, o fondo. Moi ben. Mirade, cando traballamos no wok, sabedes, igual que a tixola, aquí traballamos a lume forte, moi forte, a tope. Non queremos cocer o alimento, senón mantelo, bueno, dun xeito así máis ou menos crocante, non? Chámanlle crudité. Agora, o novo xeito de comer as verduras que en crudo vos animo que o fagades, de feito, está se poñendo moitísimo de moda nas casas, no diario de facer o hummus. O hummus sole ser de garabanzo, pero agora podes facelo de lentellas, case o que queiras. E como se chama? O guacamole, e despois coller unhas verduriñas en cru, así vas torciños, non? E coller e dipear, que lle chaman. Está se poñendo cada vez máis. Eu vexo, de verdade, caralludo, esa historia. Por que? Porque é o xeito de correxir esta alimentación que nos últimos anos moitos deixamos abandonar a través de elementos de cociña precociñada. Que iso é
E nosotros somos incluso das primeiras xeracións, non? Que estamos con ese tipo de cociñas, porque sí que é certo que cando éramos cativiños, quen veía un San Jacobo deses que hai agora, non? Unha historia deses que xa veñen precociñados, non se veían por ningún lado. Entón, invitan os médicos a tomar as cousas en cru. Non quere decir que collamos a cebola, pero que collamos un tomate e lle demos un mordisco, eso sí que é interesante. Entón, o wok o que fai é, en poucos segundos, cunha temperatura moi grande, o que fai é facer o alimento e mantelo, pois crocante, e prácticamente en cru, con todos os seus beneficios. Vale? Moi ben. Ben, queremos a cebola que este ben feitiña. E para iso, o que temos que facer é no sentido da cebola. É dicir, non podemos cortar así, porque así vai se nos desfacer. Pero se facemos así, e cortamos finos, van a aparecer fíos de ceboliña, que é o que, bueno, o típico da cebola caramelizada. E de que nosotros, ao mellor, non chegamos a esa caramelización, porque precisamos, ao mellor, dun tempo, que agora mesmo, xa estou chorando. Eu vou apartar a cabeza de aí. Jo, que incómodo, eh? Además, termos que falar e encima disimular de que non choro, bueno, xa me dirás, porque estou na casa e xa paro. Pero aquí non. Ai, vamos. Vamos, Joaquín. Veña, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí temos. Vai, eh? Eso, aí. Este o cante. Vale. Culler de pau. Mirade. Aquí agora, sabedes o que vamos a facer? Non lle vamos a botar sal. Vou explicar por qué. Porque imos botarlle a salsa de soya. Se botamos a salsa de soya, aí vai quedar... Ben, 7, quieto... Bueno, pois non me obedece. Ahora, home, o piquiní, claro, quería o miniqui. Era este o dedo. Veña, quitamos aquí estas puntiñas que son feas de aquí, pero o resto vai para dentro tamén, eh? Vale, isto fora, e vende para aquí. Estos son uns sangalliños, eu que queredes que vos diga, a mí me fan unha gracia. Van todos para dentro, son moi agradables de comer. Aí atrás, astos fixen eu, astos plantei na terraza, nunha maceta, e xa salían, parecía unha ovella, facendo directamente, xa directamente de aí. Moi ben, cogomelos, que os deixamos aquí, a raíz de xenxibre, así con un anaquiño, chéganos. Tamén moi metida xa na cociña, o xenxibre. Ademais, as propiedades que ten son brutais. A min encántame, de feito, a mí gustame moito as infusións, non? Gustame máis o café puro e duro, pero hai que dosificarse. Ahora o de mañá, o de despois de comer, e nada máis. Pero precisamente por eso, porque me gusta o café do bo. Entón, ando con infusións o resto do día, sobre todo en inverno, para quentar o corpo e tal. Gústame moito. E a de xenxibre, esa é especial. Está moi boa. Moi ben. Veña, vamos deixar as cousas xa preparadiñas. Aí, xa vos lo dixo moitas veces, como traballamos o xenxibre como o allo. Que non se queime, pero tampouco que quede en cru. En cru tamén, o que se pode comer, cuidado. Pero é forte, hai que saber como tratalo. Neste caso, cando este prácticamente a cebola, imos a botar o xenxibre, imos deixar uns minutiños antes de retirala, porque imos a retirar a cebola para meter a carne. Todo isto facemos todo de un xeito, eh? É cuestión de pensar, nada máis, en saber que queremos todo ben torradiño, que non queremos... Por eso penso na carne. Aquí nos quedan 10 minutos, máis ou menos, de cocción do arroz. E aquí, se vamos dando así voltas continuamente, e o xeito de que non pegue abaixo, se pega non pasa nada, cando pega aquí abaixo e se forma así esa costriña de azúcares, eso é ideal. Non o quitamos de aí dicindo, joder, que nos quedamos sin aceite, precisamos máis aceite, bótalle máis... Non, con un pouquiño de auga.
un pouquiño de auga, de verdad. Despois se evapora a auga e volve a quedar o aceite. Imos traballar así, bueno, auga e viño ou o mellor caldo. Bueno, aquí ainda me quedan 5 minutiños máis, para darlle, quero que quede ben torradiña. Así que, esperademe nada, o chisco dun ollo que son 5 minutos. Sabedes o que vou facer? Vou a ter o arroz cocido, vou abrir a bola, diante de vos e todo. Vou a ter o arroz cocido e a cebola xa no seu punto. Agora, veña, dalle brasa. Vale, chegamos de Santiago, co Botafumeiros. Aquí o tedes, vedes? Tedes o arroz perfecto, sale perfectiño, non precisa nin que andemos aí, o temos completamente listo, xa cocidiño, no seu punto, o gran está solto, e queda estupendo, e fai sen nada. Ben, veña, seguimos co wok. Vale. Temos a ceboliña, ves? Isto é o que buscamos. Esta aquí cambio o tema. E agora é cando embarcamos co xenxibre. Inmediatamente despois do xenxibre, queda aquí neste garfo. Así. Todo iso fai sen nada. Nuns minutiños. O recendo xo di todo. Xa sacamos os arumes estes do xenxibre, agora se sigue facendo, mentres facemos os allos tenros, que van marcados, que se fan prácticamente no mesmo tempo que os cogomelos. Uah, mío, isto cambia o tema. E ainda falta a chicha, falta a carne, imaginade. Vale, isto, temos a ceboliña, temos todos os cogomelos no seu punto. Retiramos, porque agora embarcamos ca carne. E despois sí, despois vai todo xunto. Quieto. Aí. Perfecto. Moi ben. A tope. Un aire, está no 9, E a carne para dentro. Ben, estendemos polo fondo. Non tocamos, porque senón isto vai pegar. Por eso, a veces, rebozamos con un pouquiño de fariña. É unha das cousas que fai. Veña, baixamos un pouquiño. Bueno, vedes, non? Está collendo a cor, vamos darlle caña. Agora temos moita auga. Intentamos quitar esta auga de aquí, que evapore, e xa incorporamos. Vale, seguimos dándolle unhas voltiñas. Fantástico, eso está moi rico. Baixamos, 8, 7, 6, 5, 4, 3, vale. Sementes de sésamo. E 3 culleradas aproximadamente de salsa de soia. Fora. Máis voltas, 3 a 9, 2 voltiñas. E agora, ben, xa teño aí a pasta a filo. Listo, listo. Listo. Vedes esta auguiña que vai a quedar? Vale, isto vai se evaporar, No tempo que temos agora, mentras facemos, apagamos. Temos o recheo, que de verdade estou co sorriso na cara porque é polo recendo, porque está para comelo xa. Teño ben picadiño o pemento asado adentro. E agora collemos o allo, tamén por aquí. Picámoslo, está suaveciño, está asado, e polo tanto, se está asado, xa perdeu toda esa bravura, non? Xa comeza a ser agradable. Bueno, pois isto igual. Aí. Eso es. Adentro.
E agora mesturamos todo. E aquí temos un arroz en branco que de verdade é riquísimo. Claro, o vou facer agora para isto, pero pensade nesta receita, neste arroz en branco con pemento e allo asado para acompañar, pues, que sei, un peixe, unha base de verduras, acompañar unhas tempuras, unha carne. Aí ven o chollo desta chegou. Aí ven o chollo de intentar que a xente cociñe, non faga receitas. Non se limita a receitas, senón que cociñe. Moi ben, agora teño este trapo limpo de aquí. Limpamos ben a táboa. E mirade. Pasta filo. De aquí sacamos 4. 2. Aí, deixadme quitar. Así. Eso é. Vale? Temos as 4. Ben. Nunha fonte que vai a ir para o forno, esta é perfecta. É unha culler. É unha culleriña. Ai, non me fai falta culleriña, teño aquí. Mirade. Vale. Collemos, que vaya de todo un pouquiño, de cebola, de allo tenro e demais. E metemos en un saco. Aí, con esos alliños. Isto xa vai así, directamente, pero estos aquí me fan moita gracia. Co arroz despois é unha ideaza. Vale? Un máis. Veña, despois sigo facendo. Porque aquí non me perdonan, se non hai polo menos 2 ou 3 para cada un deles. Isto é o que lle vai dar o toque. Gracioso, sutil, non vai a quedar moi doce. A marmelada de tomate. E eu voulle meter 2 anaquiños de queixo de ovella, que se vai derretir por dentro e vai quedar moi ben. Ademais, como é salgado, este queixo é moi salgado, bueno, moi, ten sal, é salgado. É o que vai contrastar dunha maneira moi importante con respecto a marmelada. Así, sen máis. Así, e que me quedan 2 anaquiños aquí, van máis grandes. Moi ben, facemos os saquiños. Isto podemos facer envolver cun as tiras de allo porro, o cortamos así ao longo e sírvonos como se fose unha cordiña, non? Entón podemos facer así. Nosotros non nos vamos a complicar moito a vida, Collemos e facemos así. E o xeito máis doado así nun principio. E xa colocamos despaciño, xa temos un saquiño aí. Vale. Outro. Con auga pégase, pero non fai falta, pegalo. Ahora mesmo collemos un pouquiño de auga e xa queda máis pegado, pero neste caso non nos fai falta porque o peso xa fai que quede aí todo pegadiño. Vale. Aí. E aí. A pasta filo, mirade, acabo de quitala, agora mesmo da neveira. Pero o que ten é que se seca enseguida, non tarda nada. Por lo tanto, mantédea sempre na neveira con humedade e con un pano. Con un pano húmedo, vale? Moi ben. Nada, despois do forno. Agora o que teño que facer é empratar co arroz. Ai, teño aquí, para un segundo. Teño aquí este aceite de cúrcuma. Que ese non o vou a perdonar. Porque tamén dalle un sabor. Así. Un pouquiño. Pintamos aceite de cúrcuma, que é aceite de oliva. Este rompeu, dame igual, este pa min. Sempre fajo un de máis, fajo 3 para empratar e un por si acaso. Aproveitas, que eu quedo con el. E aceite con un pouquiño de pó de cúrcuma. Non vos queredes complicar a vida? Xema de ovo, de toda a vida, vale? Aí, despaciño. Eso é.
Moi ben. Pero a min estas especias móvenme loco, así que... Imos para o forno. O teño a 200 grados. Aproximadamente isto, eu creo que en 7 minutos como moito, teño listo. De todos os xeitos, ao final, aí, que é onde nos vamos a ver, no resumen, xa remato, e vos explicamos como fixemos todo o labor, co tempo exacto que levou. Vémonos agora, un chisquiño dun ollo, estamos aí, na esquina da mesa. Agora. Nunha tixola rustrimos ben a cebola, os allos, os cogomelos e o xenxibre. Cando estea listo, retiramos e salteamos a carne. Embarcamos coa verdura anteriormente cociñada e incorporamos a salsa de soia e as sementes de sésamo. Con pasta filo facemos uns paquetiños con este preparado, a mermelada de tomate e uns anacos de queixo de ovella. Pintámolos con aceite de cúrcuma e enfornamos. Acompañamos cun arroz cocido, empratamos e listo para comer. Bueno, pois pratazo, eu non vos digo máis, o único que tedes que facelo para comprobar se verdadeiramente está chegou. Eu non me queda ninguna duda. Queda completamente crocante. Unha vez que tes no forno, exactamente estuvo 8 minutos a 200 grados. Aos 8 minutos retirei e comecei o empratado cunha base de mermelada de tomate, que era o que usamos para facer a combinación de sabores que resalta neste prato, non? Xunto co salgado, un arrociño en branco, e listo para comer. Sin máis, lembrades que me rompeu un saquiño, non? Teño unha pena, cando rompa así unha cousiña, dame unha pena tan grande, que non podedes nin imaginar. Pero de chorar, Veña, vémonos outro día, vale, mañán ou pasado, cando vosotros querades, pero a mesma hora na televisión de Galicia, eso das 8 da tarde, aí estarei. Sede felices. Chao. Oh.